E xente, mirad, aquí ao pé da Catedral de Colonia, perdón. Aquí tendes a fábrica, o que foi unha das fábricas de Louis Vuitton. Non é que me importe moito Louis Vuitton, realmente prefiro Samsonite ou calquera outra merda de maletas desas, ou incluso as do Carrefour, que están de algo. Pero bueno, para que vos fagades unha idea, antes estivemos mirando por ali nun escaparate que hai cerca desta calle, ¿no? E bueno, unha delas valía como 4.500 euros, unha puta barbaridade. Pero bueno, ahora estamos ao pé da entrada, a puta merda esta é grande de collón, non sei canto terá de alto, pero é bastante alto. Así que bueno, intentarei non arder entrando nesta iglesia ou como lle queiran chamar, porque hai polo menos 25 ou 30 anos que non entro nunha conta destas, non son católico, nin creo nada, ni nada, pero bueno, é espectacular ver o que é a arquitectura deste conto. Así que bueno, vou tentar de entrar a ver que é o que pasa. Primeiro vou vos enseñar o que é o cartel e máis o que son aquí algunhas das estatuas que hai por aquí. Non sei nin que carallo é ese. Welcome to Cologne Cathedral. Bienvenidos a la Catedral de Colonia. Benvenuti al Duomo di Colonia. Caras. Bueno, rollo. O máis importante, os váteres están a 30 metros nesa dirección. A Catedral Shop está a 50 metros, xa estuvemos ali, e agora o tesouro. O tesouro está escondido ali atrás, hai que pagar como 12 ou 18 euros. Como que sí que é un tesouro, ter que pagar esa cantidad de cartos por ver un tesouro. Pero bueno, mirade. Non sei quen coño son esta xente, nin estas estatuas, nin nada, pero bueno. É alta, sí. Así que bueno, vamos ir indo para dentro a ver que pasa. Porque isto é... Wow. A ver se son capaz de pillar o detalle. Bueno, a rollo.